Desde o BNG rexeitamos que Vigo continúe a avanzar na desertización do seu comercio de proximidade mentras multiplica as grandes superficies e macrocentros comerciais. Hoxe Vigo xa conta con seis grandes superficies, como son os centros comerciais de Camelias, de Praza Elíptica, da Travesía, Gran Vía, Alaxe e Vialia. Xuntos suman 175.000 metros cadrados aos que o Concello e Zona Franca pretenden sumar outros 263.000 cos proxectos das áreas comerciais de Cruceiro, de Recaré ou tamén do Parque Comercial e de Lecer do PTL de Valadares. Falamos de incrementar nun 150% a superficie de grandes centros comerciais na nosa cidade, nun contexto no que o pequeno e mediano comercio viu desaparecer nos últimos 10 anos a un de cada catro establecementos e cando ademais en moitos dos macrocentros xa existentes son cada vez máis os espazos baleiros. A isto hai que engadir tamén a situación crítica que padecen, por exemplo, os mercados municipais pola falla de apoio por parte de Concello e Xunta de Galicia. A concentración do consumo en poucas mans, cunha oferta comercial máis uniforme e dependente de decisións alleas, vai deixando polo camiño numerosos pequenos negocios que non poden competir en condicións de igualdade e que acaban por fechar, co conseguinte impacto sobre o emprego e a economía local. Cando desaparece o comercio de proximidade, as rúas perden actividade, relación social e vida, converténdose en espazos máis baleiros e menos seguros. Ademais, o emprego que se crea nestes grandes complexos adoita ser moito máis precario, con xornadas parciais, con menos dereitos laborais, con menores salarios e menor estabilidade. Trátase ademais dun modelo que fomenta o uso do coche particular, incrementando o tráfico e as emisións contaminantes e que consume grandes, enormes cantidades de solo e tamén de enerxía. Este modelo comercial é absolutamente irracional, insustentábel e só beneficia a grandes compañías e firmas transnacionais. Non xera emprego neto, senón que acaba por desertizar o tecido comercial da propia cidade, que é, cómpre lembrar, o que dinamiza os nosos barrios e parroquias, impoñendo un modelo de consumo que non xera retorno á cidade nin apenas valor engadido e que se sitúa nas antípodas da necesaria e desexábel economía circular. Desde o BNG apostamos por un tecido comercial enraizado na propia cidade, de proximidade, asentado en todo o territorio para revitalizarmos o conxunto dos barrios e de parroquias que ademais promova a produción local e galega. E por iso demandamos declarar Vigo como zona saturada de grandes áreas comerciais, cunha moratoria que impida a apertura de ningunha nova grande área comercial nos vindeiros 10 anos. Unha medida que ten que ir acompañada pola posta en marcha dun plan local de dinamización comercial que brinde apoio ao comercio de Vigo, que é o único das sete grandes cidades galegas que non recibiu nin un só euro de axuda pública desde a pandemia. Cremos, ademais, que non se pode seguir a apostar na terciarización da economía da nosa cidade, que xa provocou que hoxe teñamos 7.000 empregos industriais menos dos que había no ano 2009, o que significa a destrución de un de cada catro postos de traballo na industria viguesa. Vigo ten que ser moito máis que unha cidade de servizos, ten que volver ser o potente pulmón industrial e productivo do noso país e converterse na capital galega da tecnoloxía, da innovación e das comunicacións. O que precisamos non son máis novos macrocentros comerciais, senón políticas públicas que poñan en marcha as enormes potencialidades productivas que temos, blindando o futuro de sectores chave como son o naval, a automoción ou o complexo mar-industria e avanzando tamén na diversificación das actividades industriais.